Ben, pois moi boas tardes. Con motivo de que, sobre todo, o punto primeiro, os dous teñen certa urxencia de datas para convocarse. O primeiro é o tema dos festivos e o segundo o convenio de colaboración, que nos pon tamén unha data bastante próxima para remitir o convenio de ser o caso asinado, pois obríganos a ter, cando tiñamos prevista a sesión a fins de setembro, pois convocar unha convocatoria extraordinaria. Daí que se convocara para este pleno para o día 6. Entón, pasamos ao primeiro punto, que é da proposta de festivos locais. Xa houve tamén unha xuntanza da comisión correspondente onde se plantexa como festivos locais de proposta manter o Venres de Guadalupe e a instancias tamén da petición da Comisión do Carmen, que ven sendo nos últimos anos a que está presentando o 15 de xullo, día do Carmen, a víspera, para non cortar tampouco no medio da semana. Entón, esta é a proposta que se trae e agora teñen a palabra os voceiros dos grupos. Voceiro de Rianxo en Común. Bo día a todos e a todas. Nada, pois nós dicir que hoxe volvemos a ver como pasou no 2016 e máis no 2017, que o goberno un pouco desorganizado a hora de que nos trae uns festivos nun pleno extraordinario, non? Vemos que o de extraordinario ás veces parece que lle soa un pouco chino, porque parece que terceiro ano consecutivo volvemos a traer. Nada, nós, como dixemos xa en esos plenos anteriores extraordinarios, pois que a nosa proposta é que se fixe, ou que se manteña o Venres de Guadalupe, e outro día que nos queda que se decida de forma participativa por toda a veciñanza do Concello. Desta maneira, activaríamos unha ferramenta que acercaría a veciñanza aos asuntos do Concello. Por outro lado, tamén daríamos cabida a unha forma democrática de diversificación das actividades noutras parroquias, como pode ser o tema do festivo. O festivo pode ser acompañado con outra festa de outra parroquia. Por outro lado, dicir que tamén que apoiamos o 15 de xullo do 19 como Día do Carmen, por ser unha proposta ven sendo da comisión, ainda que non poidemos estar na comisión que se celebrou, porque polo horario nos inconviña un pouquiño ao ser as 2 da tarde, o horario laboral nos é incompatible con algunhas comisións que ás veces se celebran ese horario, como xe lle temos tamén manifestado. Nada, nós só dicir que nos gustaría que poideran propoñer outras entidades de maneira máis democrática posible, onde poideran participar todos e todas as veciñas do Concello. Dicir nada, que vamos a apoiar a proposta e máis nada, grazas. Voceira do Partido Socialista. Gracias, boa tarde. Nós tamén apoiamos a proposta, e máis como vendo unha solicitude dunha entidade. É verdade que tamén outras ao mellor podían ter dito algo, entonces apoiamos tamén o que di o compañeiro de Rianxo en Común, que ao mellor hai que, con máis tempo, empezar a pensar xa nos festivos locais, que xa sabemos que a estas datas xa temos que ter dito. Vamos a apoiar. Voceira do Partido Popular. Gracias, apoiamos a proposta. Sí, nós, en principio, do que se trata aquí é que desde a Dirección Xeral de Traballo e Benestar mandannos que lle mandemos esos días, unhas veces mándanas un pouco antes, outras veces un pouco depois, cando o traen, o traemos. Non hai nada máis democrático que, efectivamente, todo o mundo sabe que os festivos locales todos os concellos teñen dous, e aquí non hai está aberto o Concello para todos, para que veñan facer as súas propostas, e, de feito, hai alguén que fai propostas. Depois hai partidos políticos, xente que simplemente protesta ou di que sería máis democrático de outra maneira, que o propoñan. Efectivamente, propuxeron xa cal é a forma máis democrática. Eu penso que é desta maneira, de que calquer veciño que queira propoñer un día, e que ten tamén os concelleiros de todos os grupos políticos tamén para propoñerle calquer outro día, tanto sea das parroquias como
como que non sea e que despois se estudiaría, efectivamente, cando haxa propostas e todas as propostas que hai se estudian e se aproban despois de falalo en comisións ou de calquera outra maneira que se poda ter a ben aquí neste Concello. Pola nosa parte, pensamos que con estes 2 días festivos cubrimos a maioría da xente de Rianxo e, polo tanto, mentras non haxa outra maioría que nos vexamos que queiran cambiar esos días, pois, de feito, aquí se cambiaron porque había outros a partir de que sí houbo propostas de un colectivo. Os demais colectivos tamén saben que o poden pedir. Polo tanto, eu penso que cubrimos, como digo, pois a maioría da sensibilidade do Concello de Rianxo. Nada máis, gracias. Pois pasamos a votación. Entendo votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Ben, o segundo punto de orden do día é a proposta de adhesión ao convenio de colaboración da Xunta Federación Galega de Municipios e Provincias SEAGA en materia de prevención e defensa contra incendios forestais para o establecemento dun sistema público de xestión de biomasa nas faixas secundarias. Se quere referirse a concelleira á comisión na que presentou esta proposta. Bueno, sí, na comisión que se levou a cabo o lunes pasado, pois se dixo que no convenio, bueno, que queremos adherirnos a este convenio da FEGAN coa Xunta de Galicia, porque pensamos que, bueno, dentro do que hai, que a lei esta hora que veu de medio ambiente, pois nos parece que é a mellor forma de poder levar a cabo pois esta nova lei que prevé que se teñan que limpar as franxas secundarias de todo o Concello, por ser un Concello que entra dentro destas marcas que son pois ser un Concello no que hai incendios, un Concello que ten convenios como é o noso caso, de que temos as cuadrillas contra incendios, etc. E agora, pois, antes de que acabe o ano, pois xa queren empezar para o próximo ano todas as franxas que están delimitadas por medio rural, pois estén limpas de maleza, así como de árbores, de eucaliptos e acacias, etc. Este convenio é un convenio que para os concellos, en principio, non ten obrigas económicas, máis que aquela que nós mesmos contratemos ca empresa, ca Xunta de Galicia lle dé esta limpeza, e que limparían pois as nosas franxas. Tamén van dirixidas a todos aqueles cidadáns que queiran que eles non encontren ou ben quen lla limpe ou non queren que sexa a Xunta quen se faga cargo de limpalas, a un precio que parece que é interesante, porque o precio é de 350 euros por hectárea, pero que todo o mundo pagará a súa parte proporcional da franxa pois que sea limpada. Eso vai a ser entre particulares ou aquelas outras institucións que tamén queiran adherirse a este convenio coa Xunta de Galiza. A nós recaenos, creo que se lles mandou a todos os concelleiros o convenio e aí están todos os deberes e faceres, e no que recae no Concello é o traballo administrativo, o revisar os catastros e os donos, buscar aquelas persoas que teñen propiedades nesas franxas de delimitación e que serán as que se lle pase á Xunta de Galicia para que
eles fagan o convenio con aqueles particulares ou que teñan que facelo e que non o están facendo por motu propio. O convenio é a 4 anos, vai de 2018 a 2021, no que se vai invertir vai a ter unha inversión de 7,5 millóns e que vai a haber unha primeira achega que será a que se invirta agora neste ano e que parece que vai a ser de 5.696 euros. Decir o que sí nos apura agora tamén e que xa estamos apurando a empresa que nos está levando a cabo o plan de emerxencia, porque, efectivamente, sin este plan non teríamos aínda delimitadas esas franxas de todo o Concello, pois son eles o que teñen que facer esa limitación e xa están en eles, mandouselle tamén o informe do plan de emerxencias e na situación no que está, e o que nos está atrasando pois é exactamente o que nos falta, que é desde a Dirección Xeral de Ordenación Forestal, de Medio Rural, é a que nos falta porque nos mande a información que é as estadísticas de incendio, as queimas controladas, os puntos de vigilancia, os que están operativos, así como tamén os voluntarios para vigilancias e as zonas especiales na que incurre Rianxo. Decir que nós tamén xa antes de que viñera este convenio xa intentamos, xa temos bastante traballo adiantado no de recoñecer algunha xa finca que ten que estar limpa, porque xa fixemos os deberes antes, que foi intentar que a xente xa o fixera pola súa conta, basándonos no proxecto que xa estaba feito antes deste convenio, e foi que cando tomamos, repartimos aos veciños, pois o dítico no que se lle informaba máis ou menos quen eran aquelas persoas que podían estar afectadas por esas franxas. Esperamos, efectivamente, ter o plan, como nos di aquí a empresa, no mes de outubro e noviembre, e para que xa podan empezar neste ano a limpar as nosas franxas, todos aqueles e nós mesmos que teñamos que limpar. E creo que nada máis, non sei se me queda algo. Decir que tamén desde a Fiscalía do Estado tamén xa tuvemos un requirimento para que lles informáramos tamén de como estamos traballando en este plan, e se lle mandou tamén toda a documentación que nos requeriron. E creo que nada máis, non sei se hai alguna... Bueno, o noso convenio en principio vémoslo con bos ollos, tamén reconocemos que lle deberíamos dedicar algún tempo máis, pero, en principio vémoslo con bos ollos, apoiarémoslo, e creemos que tampouco que ten lixeirísimas ventaxas para o Concello, tampouco ventaxas sustantivas, de feito, seguimos cargando, as franxas secundarias tamén é verdade que son competencia do Concello, polo tanto ten que cargar con toda a cuestión administrativa, que ten unha complicidade grande, e despois as pequenas ventaxas nos donde ellas vemos que, despois de facer todo ese traballo, habría que contratalo, e aí, exímenos deso, e despois que correría co cargo das execucións subsidiarias, non? Vemos esas dúas lixeiras ventaxas que nos levan a apoialo. Pola contra, creemos que ten tamén perxudicados,
ten perxudicados e perxudicados no local, que son as microempresas que se dedican aos traballos estos. Que, efectivamente, dice que se haga, subcontratará, pero, bueno, pode subcontratar con determinadas empresas xa para o noso entorno, medianas de traballo forestal, pero non con todos esos pequenas ou microempresas, autónomos, chamamos como queiramos, que están facendo o seu traballo e que creemos que sairán claramente perxudicados. E xa por último, tampouco non nos, aínda que non ven completamente ao caso do que aquí se trata, pero sí que aparecen uns datos que descoñecíamos e que, bueno, que nos levan a unha reflexión, non? As 130.000 hectáreas que habría que limpar cada ano a razón de un mínimo de 350 euros ao ano, máis 7,5 millóns que pon a Xunta para onde non chegan esos. Eso supón un montante total de 50 millóns de euros que, sumados ao operativo de incendios forestales, que, se non me equivoco, andaba polos 70-80, van superar as ventas, os ingresos a primeira venta das madeiras dos montes. O sea que estamos ante un negocio claramente ruinoso e que unha vez máis nos debe facer reflexionar de que necesitamos un cambio de modelo. Porque estamos, tamén é verdad que o monte non agota as súas funcionalidades no económico, non? Ten funcionalidades de carácter ecolóxico e ten funcionalidades de carácter de expansión, de tempo libre e tal, non? Pero, bueno, eu creo que este dato que desconocíamos e que, bueno, facendo uns cálculos moi sinxelos e 2 consultas en internet, encontraste con que o que estamos gastando aí é superior ao que é superior ou anda aí co que é a venta, a primeira venta de madeira, non? E, bueno, despois tampouco non queremos deixar de comentar o período do ano no que estamos facendo isto e que, bueno, ojalá non sea así, pero nos leva a pensar que eses 5.600.000 non sei cantos mil euros son máis un anuncio para este 2018, porque esos cartos este ano van quedar sin executar, clarísimamente, non vai haber tempo para a súa execución material. Entonces, para este ano son máis que nada unha noticia de prensa. Esperemos que para o 2019, 20 e 21 sean outra cosa. Nos apoyamos. Nós tamén vamos a apoiar porque entendemos da necesidade que hai de que estean limpas esas faixas para a prevención, que se hai incendios non sean tan importantes. Parecenos que danos un pouco de tranquilidade que sea un negociador a FEGAM, que supoño que terán que mirar o interese dos concellos. Nada máis, esperemos que sea efectivo no máximo que se poda. Gracias. Nos estudiado o convenio, creemos que en liñas xerais favorece o Concello, por lo tanto, apoiamos a proposta. Gracias. Ben, eu creo que o traballo, este é un traballo que vai levar moitos anos, o da limpeza da franxa secundaria e das outras. É dicir, que hai un problema xeral do monte que non se vai acabar, evidentemente, con este convenio. É necesario un traballo forestal integral e diferente. Este vale para limpar, pero despois tocará o momento onde haxe que empezar a meterse en que plantamos, a propia propiedade do monte, colectivizar de alguna maneira esforzos, porque hai moito monte que vai necesitar dos esforzos, non? Efectivamente, chega tarde no sentido de que estamos xa rematando esta campaña, moitas cousas están chegando tarde, incluso a propia actuación do Concello, en algúns casos, chegamos tarde ao que poda ser a xestión despois da aparición da lei, pero eu creo que en algún momento había que comenzar, e este é un proceso que vai levar moitísimo, porque hai moitísimas parcelas,
moitísimos propietarios descoñecidos, moitísima xente a que requerir antes de empezar isto. Aos concellos, pois nos vai facilitar un pouco a xestión, pois xa vamos chegar cos expedientes feitos, nalgúns casos, non? Que xa é bastante esforzo, se ainda por riba tuéramos que meternos nun segundo esforzo, que é o tema de contratación de empresas para realizalo, pois sí que supón bastante traballo. Por lo tanto, se hai a posibilidade con a empresa como se haga un precio que constanos que é competitivo o que pon a empresa SEAGA, a empresa pública, para a limpeza do monte, que creo que son 350 hectáreas, falábamos antes, a idea... Sí? 350 euros por hectárea, que resulta competitivo para realizalas. Non? Entón, nese senso, pois, favorecer o convenio e oxalá, xa digo, a idea deste convenio é que surta non só o efecto no que reste de ano, que algunha cousiña dará tempo de facer, senón en anos vindeiros, pois que xa teñamos tamén o plan funcionando e o convenio adherido e poidamos impulsar xa medidas, desde logo, bastante máis eficaces. Algo se está movendo tamén, en xeral hai unha certa, en todos os concellos, e no noso tamén, de que lle está entrando a poboación e os propietarios dos terreos, que iso é fundamental, que hai que implicarse, e aquí temos que implicar todo, desde as comunidades de montes aos particulares e evidentemente os concellos e as outras administracións. Entón, bueno, agardemos que poida surtir efectos, senón a medio prazo, pois a longo prazo que sexa resultante a xestión da biomasa. E máis nada, visto o resultado, vamos proceder á votación. Votos a favor. Apróbase por unanimidade o convenio.